¿qué tal? Imos a seguir grabando vídeos, pero esta vez con un novo formato. Vale. Imos a falar da sociedade e da economía gregas. Como xa comentamos algunha vez, nestas sociedades antigas, a sociedade de economía é moi parecida en casi todas elas. En Grecia, o que vos fala aquí o vosso libro de sociedade refírese basicamente a como era a sociedade en Atenas, porque non en todas as polis era igual a sociedade. En Atenas, basicamente, distinguíase entre os cidadáns e os non cidadáns. Os cidadáns eran a minoría que participaban na vida política, basicamente, participaban no exército, tiñan que pagar impostos, e dentro desos cidadáns había xente moi rica, comerciantes importantes, e outra de condición máis humilde, xente máis pobre, como artesáns, como podían ser carpinteiros, zapateiros, oleiros, etc. Os non cidadáns, había tres categorías. Os estranxeiros, os non cidadáns definíanse basicamente porque non podían participar en política. Non ían a votar á Eclesia, nin podían ocupar cargos públicos. Había unha primeira categoría que eran os estranxeiros. Os estranxeiros non eran, eran cidadáns libres, pero non podían participar en política. Basicamente, esa era a maior diferencia con respecto aos cidadáns. Tampouco, unha cousa tamén importante era que non podían ser propietarios de terras nin de casas. Por lo demais, podían ir ao exército, podían dedicarse ao comercio, pagaban impostos, todas estas cousas, pero non participaban na política. O tema dos estranxeiros non é como, por exemplo, decir eu son estranxeiro, pero meus fillos non son xa estranxeiros. Non, eso heredábase tamén. Se eu era estranxeiro, meus fillos seguían sendo estranxeiros, meus netos eran estranxeiros, etc. sucesivamente. Incluso lle pasou a Pericles, ese arconte que gobernou Atenas durante moito tempo na época clásica, que a súa última muller era unha meteca, unha estranxeira, porque os estranxeiros chamábanse metecos en Atenas, e o fillo que tuvo con ela non era cidadán de Atenas, aínda que era fillo de Pericles, e tuvo que Pericles pedirlle á Eclesia que lle recoñecese a seu fillo como cidadán. Despois, aparte deso, temos os escravos. Os escravos, igual que en todas as sociedades, eran como cousas, como bens mobles, que procedían da guerra, de prisioneiros de guerra, ou fillos de escravos, ou que se compraban, e traballaban no que lles mandase. E as mulleres, depende de que muller fora. Podían ser escravas ou non, ou libres. Se eran escravas, igual que os escravos, e se eran libres, depende de se eran a muller dun rico comerciante, cidadán, ou se eran a muller dun cidadán que era zapateiro, ou se eran a muller dun estranxeiro. En función deso, a muller dun rico comerciante non traballaría, e a muller dun zapateiro sí que traballaría en diversos oficios como vos pon aí. Outra cousa a ter en conta é o tema das actividades económicas en Grecia. Como decíamos, ali en Grecia a agricultura era moi pobre, era un terreo moi escarpado, onde había moi montañoso, onde era moi difícil a comunicación, e ao ser un terreo tamén moi montañoso, había malas terras para a agricultura. Cultivábanse as producións típicas do clima mediterráneo, a típica triloxía de trigo, vide e oliveira que levamos repetindo todo o curso, e eran pequenas explotacións. Como decíamos, en Grecia estas dificultades de comunicación fixeron que os gregos desde moi pronto fosen grandes navegantes, porque era moito máis fácil comunicarse por mar que por terra. E, aparte de comerciar entre eles, entre as distintas polis, tamén empezaron a comerciar, ir cada vez máis lonxe, comerciar co resto das cidades ou países do Mediterráneo, ou povos do Mediterráneo. E probablemente esa era a súa actividade económica máis importante. Había grandes comerciantes que tiñan barcos, ganaban moito diñeiro, iban a comerciar a cidades lonxanas,
había pequenos comerciantes nas cidades que tiñan pues, tendas como as que hai hoxe en día, que era comercio por menor. E tamén había nas cidades pois artesanía, artesáns, como decíamos, de fabricación de tecedores, zapateiros, carpinteiros, etc., curtidores, todas estas cousas. E unha cousa importante en Grecia é que os gregos xa por primeira vez empezaron a utilizar a moeda para os intercambios, porque era moito máis fácil utilizar unha cousa que aceptaba todo o mundo e que permitía denominar moi ben as transaccións, porque non tiñan por que ser camellos a cambio de favas, senón que tú vendías camellos a cambio de diñeiro, con ese diñeiro comprabas favas, garbanzos e que che apetecese. E esas moedas chamábanse dracmas, eran moedas de plata, e ese nome de dracma ainda se conservou hasta a actualidade porque a moeda que tiña Grecia antes de entrar no euro, igual que España tiña a peseta, a de Grecia seguía sendo o dracma, chamábase tamén dracma grego, ainda que non tiña nada que ver con este dracma antigo. Unha das cousas que falábamos aí, bueno, que non falamos, que nos quedou de falar da sociedade e do comercio, era que dentro da artesanía, eran unhos grandes ceramistas os gregos. Facían unha cerámica virguerísima como esta que tedes aquí, e había cerámicas máis rústicas que non pintaban, e había cerámicas que pintaban finamente, sobre todo as destinadas a clase rica e clases privilexiadas. Temos aquí un exemplo, se mirades en internet, pois hai aquí grandes exemplos de cerámica que algunhas tiñan finalidade doméstica, outras finalidades de urnas funerarias. Por exemplo, temos aquí esta famosa urna de Dipilon, que é esta que hai aquí do medio, que é unha urna que era unha urna funeraria onde se metían as cinzas dos falecidos. E estas cerámicas pois dannos a veces estes dibuxos, estas pinturas que hai na cerámica, dannos unhas idea de como era a vida cotiá, ou de como eran as historias dos deuses, ou como era a guerra, etc. en Atenas. Bueno, en Atenas, en toda Grecia, vale? En todo o mundo grego. Podedes ver por aquí pois, moitos exemplos de cerámica, desde vida no campo, cousas mitolóxicas, guerreiros, etc. Vale. Imos a ver outra cousa na páxina seguinte. Imos a ver un pouco como era a casa dos gregos. A casa dos gregos pois era unha casa volcada cara ao interior, cara a un patio interior. Tiña moi poucas ventanas cara ao exterior e toda a vida era hacia dentro. Esta era unha casa de xente pudente, a mellor de un gran comerciante desos que decíamos antes. Pero as casas normalmente da xente máis normal pois eran casas moito máis pequenas e con probablemente unha ou dúas habitacións como moito, e de planta baixa. Esta casa, pois vemos aquí unha serie de habitacións que estos, como decíamos, só terían as casas moi pudentes, e pois temos aí as cousas típicas, as pezas típicas do dormitorio, un baño, que o baño pois sería un sitio onde habería algo onde meterse en auga, non bañeiras como podemos pensar agora. Habría unha cociña, pois habría un comedor, e había unha habitación que era, aquí vesen a xente desta alta sociedade, que era o xineceo, que era unha habitación, un espacio dedicado ás mulleres, onde estaban cos nenos, onde tecían e facían pois, labores propias súas daquela época. Aquí vemos tamén algún exemplo de cerámica, que é, por exemplo, un banquete, que unha costume que tiñan era de comer reclinados. Esa costume, pois, vémola porque vemos nas cerámicas. Isto sería tamén nas grandes festas e non habitualmente. E imos a ver un pouco a vestimenta. Os gregos sempre levaban unha túnica. Esa túnica chamábase o peplo. Que o peplo pois, era algo parecido a isto que leva aquí esta señora, que isto sería actual, pero que está sacado de modelos clásicos, de estatuas ou de pintura. Bueno, pinturas de Grecia conservanse moi poucas. Pois isto sería como vestiría, pois isto sería seguramente unha señora da alta sociedade con o seu peplo. E por riba do peplo, ou da túnica esta, pois en inverno levaban outra cousa que se chamaba o imatión. O imatión era esta túnica era un manto de lá que
pois era eso, unha cousa que se poñía por riba, como isto que leva aquí este home, que se poñía por riba, ou esta muller, é unha muller, pensei que era un home, poñese por riba do peplo. Vale, despois nos pés pois levaban normalmente pois sandalias, ou cando era no inverno non irían en sandalias, que non eran tampouco espabilados, levarían pois botas ou cousas polo estilo. E nada máis, con isto rematamos este punto. Veña, hasta o seguinte.